Bueno, pois xa regresamos da publicidade e agora vamos a dedicar un pouquiño ao Real Madrid, onde ganou no adiós de Carvajal, donde lle silvaron a Mbappé, donde Vinicius parece ser que xa estaba por Brasil, xa está andando por Brasil, xa a cousa está algo un pouquiño cas eleccións, agora presentouse Riquelme tamén, un adversario pa Florentino, que parece ser que a Florentino lle fai moita gracia. No, eso é irrelevante. É irrelevante. Desde o meu punto de vista, eu creo que Florentino non vai vai ter ningún problema. Bueno. Son 7 Champions, Bueno. Eu tamén o creo. Se está de seguro que vai ganar Florentino, bueno. Sí, home. De calle, además. Xa veremos, pero o Florentino... Peña, 7 Champions... A contestación que ten dentro da masa de madridista non é suficiente para cuestionalo claramente. Pero a mí gustoume co discurso, o sea, as palabras que lle mandou a Florentino Pérez. O sea, non ven a decir eu veño a facer isto porque tanto, o sea, de forma conciliadora, decir que xa vai entrar na historia do Madrid, que xa fixo, o sea, como a quen dicíndolle tamén, oye, ven que hai que facer outras cousas novas, pero con unhas palabras, sabes? Vamos a falar máis do futbolístico. Que vos pareceu a tempada do Madrid, o final de tempada, o cambio de adestrador, Arbeloa, todos os problemas que tuvo Madrid? Para mí, una temporada extraña. No entiendo que un equipo que rinda bien en Champions, porque Madrid rindió bien, luego en la Liga lo haga tan regular, por decirlo de forma mediocre. Mbappé no acabó de encajar en el 11 en toda la temporada. Xabi Alonso no era el causante del problema del Real Madrid y da la sensación de que el equipo está un poco acomodado. De hecho, fíjate, cuando en la Champions, cuando todos fueron a una, el equipo rindió. En Madrid me encantó en Múnich, por ejemplo. En cambio, en la Liga, incluso contra el Barça, un rendimiento regular, ¿no? Sí. A ver, eu creo que foi unha mala temporada para o Madrid, un equipo como Madrid sin ningún título, xa dúas tempadas, xa aparte con bastante anterioridade a finalizar, pois eu creo que é unha mala temporada. E logo no futbolístico eu creo que falta equipo, que hai moitas individualidades, moitos egos, pero falta equipo e veremos o que fai de cara á tempada que ven, pero bueno, eu creo que ten que cambiar. Pero Lorena, si faltase equipo, faltaba siempre. Y en Champions, el Madrid jugó bien. Entonces no falta equipo. Competitivo, xugar ben. Como algunas personas que les falta actitud. Leo. Pero eu creo que en Europa competiu ben, pero os xogadores xogaban de outra maneira que non... Pero eran os mesmos jugadores. Sí, pero competían, pero en Liga é como que non competían. No, Madrid contra el City di un gran partido. Bueno, resulta que el City é un mal equipo. Non, estou dicindo que o City é un mal equipo, pero o City no Bernabéu xogou ben, eu vino que xogar ben, o Madrid non xogou. No, o Madrid ese partido vimos los dous. Y le dio un repaso al City. No. A ver, eu creo, vamos a ver, eu creo que de o Madrid na Champions non se pode falar do Madrid na Champions, a ver se entendedes o que quero decir. Porque o Madrid a ver, porque o Madrid psicológicamente son superiores, preparan mejor el partido, se concentran. No, é que o Madrid na Champions pode facer calquer cousa, pode ganala sin casi xogadores, pode, o sea, o que hai que falar é de que lle pasou o Madrid na Liga. Bueno, o sea, eso é o que hai que falar. E entonces o que penso eu é que hai un problema da figura do adestrador, que é o que ten que saber colocar os cromos e manejar, como dixo Lorena, esos egos que hai e demais. Iso vamos a preguntar, que temos aquí un gran míster como é Julio Guerra, o Ferguson Orensan, que nos dé un pouco desa, algo táctico, algo que nos poña ao día, a ver. No, a ver, o Madrid como equipo, pois hai que dar un suspenso total. É un equipo xa por o presupuesto que ten, por os xogadores que ten, pero esos xogadores realmente pois están, moitos terminaron xa a súa carreira, o sea, ten na plantilla 20 e pico tíos que, pois, mira, un que se retirou ganou 6 Champions, ten un xogador solo máis Champions co Barcelona, que é un transatlántico do fútbol mundial. Que quero dicir? Que no Madrid pois, hai xogadores pois, que se cansaron xa de ganar, o que se queren ir e non rindan, e poden vir que teñen que fazer unha limpieza de 9, 10, 12 xogadores con fame de ganar títulos, con fame de competir, que é o que lle pasa ahora ao Real Madrid. É dicir, está dicindo Leo que na Champions me gusta, bueno, o Madrid é o mismo da Champions
de que ganou 3 seguidas ou 4 seguidas. Que pasa? Que os xogadores tiñan realmente fame de ganar títulos, esa actitud que tuveron con Manchester. Eu vino contra o Bayern, a ver se me dou explicado. Esa actitud que tuveron, pois os xogadores tiñan un plus máis, de intensidade, e lle salían as cousas. Ora, non deixaron de crecer como xogadores, tanto tácticamente como mentalmente, entonces eso todo resta, non suma. Entón o Madrid ten que fazer unha limpieza, pero yo, por ejemplo, moi grande, porque non lle dá. Recuerdo el partido con el Celta en el Bernabéu, que hasta que marcó el Celta, Madrid jugaba al paso. No había intensidad, no había velocidad. Pero cando aceleraban un pouco Leo non lle daba. Por qué? Porque eses xogadores xa non lle salen. No, pudo haber empatado o partido Madrid. El Celta marcó el Celta, el Madrid non hizo ningún gol. Eses xogadores ahora mismo non lle dá ese cambio de actitud que teñen, non lle dá para ganar partidos. Pero Julio, do que ti dis, eu xa o pensei tamén de que, sabes, cando xa ti ganaches todo, tal, pero aí estamos falando de que ti xa ganaches todo, cantos xogadores? O que se retira, Carvajal. Porque hai outros, bueno, Vinicius tamén, pero hai que retirar, pero entonces esos xogadores van ir para outro equipo e non van ter esa fame, van ter que mandámolos para Arabia. Eses xogadores no Madrid teñen uns vicios adquiridos futbolísticos, vale, que non suman para competir. É dicir, os xogadores que ahora hai no Madrid non suman nin físicamente, nin tácticamente, nin mentalmente para o equipo onde quere que o presidente este e os socios do Madrid, non dá. Entonces, claro, pero pois se ficharon mal, porque Carrera o galego non aportou nada, o central Ferrolán tampouco aportou, o inglés tampouco aportou, tuvo lesións. O argentino que tamén pagaron unha millonada por bueno, pero estáse formando, oye, hai que tampouco podedes cuando o equipo juega mal, todos parecen perder lo que son. Mirade, eu creo que o Madrid ten unha crisis institucional. Correcto. E que a manifestación máis contundente é a deportiva, que a que aparentemente te que. Entón, que pasa? Eu creo que hubo erros. Por exemplo, Xabi Alonso, a mí parece un erro que o cesara. Entendes? E sobre de todo porque mete unha persona que parece que era un topo de Florentino, o que fala a mí eso non me interesa. Sí. Pero quero dicir que non manifestou nada. E sobre de todo, depois das controversias que houve, que se remontan anos atrás, fichase de Mbappé. Lembrádevos fai 2 ou 3 anos, a polémica que había de todo a xente do Madrid, isto é un desastre, é un cabrón, que isto non sei, que non debe de vir para nada. Depois veo e lo empezaron a encumbrar, que non é mal xogador, evidentemente, pero o que hai que cuestionarse é se realmente entronca no plantexamento que ten o Real Madrid, que é onde vexo o problema. Non hai máis que vir, e depois analizaremos o tema de os convocados na selección española. Bueno, que hai xogadores españoles ten o Madrid. Pero é unha maneira de resumir como está o Madrid. Claro, entón eu creo que é unha manifestación. Todo este conflito ahora que ven institucional, volvo a decir o do principio, con Florentino, reflexa un pouco ese estado de opinión que hai aí, que eu creo que se vai a solventar. Sobre o que ti dis de o tema institucional, probablemente a irrupción de esta persona, Riquelme, que ven a presentarse ás eleccións para chegar ao Madrid, aire fresco. Pero haber unha crisis institucional, ti tens que facer unha reestructuración. Non estamos, cando falamos institucionalmente falamos de arriba, non? Aos estamentos. Non estamos falando da plantilla. Eso tamén xa o dixo Guerra, que hai xogadores que hai que cambiarlos. Pero xa le van falado aquí infinitamente veces de que o Madrid non ten un director deportivo. Ti non podes, por exemplo, a Xabi Alonso, o que dixo o Chema ahora, que o cesaron, non o deixaron traballar, non, pois mira, aquí vamos xogar nós, probablemente dixeron esos xogadores. Entonces, acaban de lle dar plenos poderes en Londres, o Chelsea, decirlle 4 anos como director de, o sea, tes os fichajes que queiras e ti planificas a plantilla e demais. Hai unha cuestión que é así, dame que vos parece a vos. Eu creo que hai, digamos, un plantexamento de desviar a atención da crisis deportiva e aparece ahora o tema das eleccións, que evidentemente palía en certa medida o proxecto
que terá Deportivo o Real Madrid, que é o que hai que cuestionar. Eu creo que é un erro, que decir, os resultados están aí. E eu creo que é todo un paripé para este tipo de cousas, van a seguir igual. Ora, o que teñen que plantear, falábase fai un momento aquí, decir, que equipa técnica hai aquí, porque claro, está o entrenador, pero habrá unha serie de xente que plantexen aquí. O tema da Arbeloa, que supuso a Arbeloa? É dicir, que punch tiña para dinamizar esa xente. E depois están los egos, que tamén dixeches ti, los egos, claro. É dicir, papel de Vinicius, lle cuestiona alguén a Vinicius que é mal xogador? En absoluto. Pero eu non o quixera en un equipo de entrenador. Si realmente me ten esa maneira de comportarse. Tú non podes ser odiado en todos os campos de España. Yo quiero hacer una reflexión. Lo único que me ha gustado siempre de Florentino es que puso siempre al Real Madrid por encima de los jugadores. A Cristiano lo vendió. A Sergio Ramos no le renovó. Sin embargo, esta temporada parece que ocurrió lo contrario. Sí. Y que son Vinicius y Mbappé los que mandan al Real Madrid. Eso sí que es la diferencia que yo noto. Sí, yo coincido contigo. Cristiano era la estrella cuando lo vendió. Pero sí que... Totalmente de acuerdo. Na primeira época tamén lle pasou algo parecido, cando fichou daquela Zidane, Beckham, Figo, algo parecido. Pero o que acaba de decir Leo o sea, é totalmente de acuerdo. Que cando vendió a Cristiano se montó de Dios. Sí, pero el traía o que lle pasou no pasado, dixo, no, a mí non me volve pasar. Pero ahora parece que volve a recordar outra vez o pasado. Sabedes a pequena diferencia que hai. A ver, un club desta institución tan grande, con tantos títulos, a ver, xa arrastran este programa, non arrastran dun ano, nin dous, nin de tres. Que pasa? Que ganaban títulos. Claro. Entonces, pero el problema existía, sí, el problema... No, pero aí está mezclando outra. No. Ni hai dous anos, xa ven de atrás. Do que di Leo, que estou totalmente de acordo agora, o que estás dicindo de ti, son dúas cousas diferentes. Porque Leo di que cando había un problema ou salía unha noticia a prensa tal, ela achacaba de unha vez, o sea, cortaba de raíz. Por qué? Porque cando foi Cristiano, cando ganaron, non sei se foi a 12, 13 ou a 14, non sei, Candela razón. Agarrou Cristiano Ronaldo, fixo unha declaración, bueno, a ver si sigo el próximo año, porque tal, porque non sei que, e que fixo Florentino? Polo a venta, comprouno por 99 millóns, doulle moito o Madrid e vendeuno por 100 millóns. Que pasou no Barça con Messi? Foise casi pola porta de atrás. Ainda non sei se se lle deben cartos a Messi. A ver, son temas total. No, deja a Messi tranquilo que nos... Vamos a ver. Non houve reconocimiento, non houve nada. Estamos falando de gestión. Vamos a voltar un pouco ao que estamos falando. O proxecto Madrid, en este caso. Ojalá tuvera o problema o Deportivo co que ten o Madrid, se vai a solucionar. Bueno, pero non vamos a falar do Deportivo de 1902, Chema. Non deixa falar. Darlle un botellazo, tirarlle algo. Quero dicir, eu creo que o problema é tamén un pouco de plantexamento de que quere facer o Madrid, non é toda a base de talonario, non? Efectivamente, vamos a poñer o Celta. O Celta ten un equipo que fixe unha campaña excepcional e ten un Celta Fortuna que está aí. Entendes? Isto non o ten o Barça, teno. Correcto, acabaron de quitar a palabra, ese ejemplo que estás poniendo, claro. Un ejemplo, o Barcelona. Pero Madrid non o ten. No. Bueno, vamos ahora a falar un pouco do... Bueno, pero creo que para sintetizar isto que o problema vai aí, habrá xente que se incorpora aí, que seguramente, a ver se nos chaman algún de nós, incorporamos e facemos unha analítica clara de cual é a situación. Pero bueno, bueno, o tema das finanzas, se queren que Florentino das finanzas, eu creo que non aí sí que hai. Home, bueno, que me cheve, que me leve a no, que me leve para ACS. Hace eso que te digo. Pues eu fan. Sí. Bueno, Laura, tú algo do Madrid? No. No, eu eso, o Madrid creo que ten que cambiar moito futbolísticamente e independientemente despois do institucionalmente, que eu creo que Florentino pois vai a ganar as eleccións. Bueno, ahora vamos pasar así un pouco por encima para despois falar un pouco da lista de convocados, así unhas pinceladas que o Barça foi a Valencia, 3-1, eu creo que foron a Valencia. 2-1. No, 3-1, no, foron 3-1 ou 2-1. Eu xa non me acordo. O que, perdón? 3-1. Eu que leo... Que ese le fue
a Joan García... Non jugou Joan García. Non xogou o Steni. Non vi o seu resultado porque eu tampouco vi, non podo opinar do partido, pero bueno, deixe que No, non foi 5-1. 5-1 foi tamén o Atlético Madrid. Ah, perdón, que perdeu 5-1, que perdeu 5-1. Perdeu a terceira plaza, e ora é cuarto. E 4 millones. E eso, aí as finanzas, botaches as contas das finanzas. Creo que son 7. No, aí non estuveches fino, non? Non, porque, home, con esos presupuestos que teñen esos equipos, comparado co que nos dan o Celta, ou que llevan dar ao Deportivo, pois non podemos. A non sin dar máis porque chegamos onde chegamos de Europa League e demais. É verdade, a palabra non creamos. No, pero é que ahora, claro, ahora estaba dicindo como de finanzas que o Atlético Madrid perde 4 O millones Deportivo por subir vai ter un económica, o Depor vai dar pasta á Federación. O que pasa é que vai estar máis vigilado no fair play financieros ahora que hai. O presidente quere vender. O da banca. Sí. Quere salirse de... Sí, 100%. Pero ahora o estar en primeira... Eu 100% non o diría. Eu antevino contento. Vamos a ver, e aparte que iso prestixa a entidade. É dicir, non é un tema menor, pero idiotas non son. Pero déxame contestar a verdade. Porque é un home de negocios e Vinchelo contento por eso, porque xa veu o negocio aí, non porque, home, alegralle porque é un triunfo para él e demais, pero él, digo che que en 2 anos, se o Deportivo se mantén, ojalá se manteña para poder seguir os derbis, no, co Celta, vai estar vendido o Deportivo. Eu creo que non. Eu creo que non lle interesa a Escoteca, idiota non é, e non lle interesa incluso polo prestixio da entidade que representa, que é a banca, non? En este caso, daros conta que a banca foi a que salvou o Depor, a banca. Que salvou o Depor, e a banca o salvámonos todos os galegos, porque o compraron por 10 pesetas, todo. Sí. Entende? Si, Escoteca comprou a banca porque era regalada. Pero perdóname, eu viñen falar de fútbol ou falamos de finanzas? No, bueno, pero vamos a ver. Bueno, ahora vamos a falar un pouco da lista de convocados. Como pareceu a lista de convocados? Que hoxe está, bueno, que non sei se vistes na televisión, porque quen abriu a... Podo empezar eu? Sí, breve. Deixamos empezar a... Breve, entón cerramos o programa. Cerramos o programa, non? No, breve. Me encantó el vídeo de presentación. Sí, a mí me gustou mucho o vídeo de presentación. Viches o vídeo de presentación, Chemo? Sí. Vi un poquinho... Eu colgueino nas miñas redes. O Rei, non? O Rei? Sí. Nas miñas redes eu colgueino. O final son moi sentimental. Pero o Rei... Los Reyes del Majestad. A ver, eu vou ser breve. Vale, ver. Hai que darlle o mérito a Luis de la Fuente polo que xa leva cadado e que creo que nos vai levar a segunda estrela, pero bueno, eu creo que deberíamos levantarnos como galegos e aplaudir que Borja Iglesias, un xogador do Celta, está convocado. Está convocado un xogador do Celta, está convocado. Ahora non che veo a rodilla. Pero, Robert, non estou ben informado. Tamén levo central a Javi Rodríguez. Pero levo antes detrás de cámaras estábamos falando Chema e eu, díxome Chema que o leva para que se vaya fogueando, o sea, para que se vaya a ver un partido de a trayectoria dese chaval. Ese chaval non era nin titular no Juvenilce. Pero bueno, Lorena, que che pareceu a lista? Bueno, eu creo que era bastante previsible, é dicir, non hai moitas... Si, quedase fora o central do Madrid. Si, non hai ningún xogador do Madrid. Iso é o que chamaba atención. Pero bueno, despois eu creo que era bastante previsible. Eu sí que me alegro que vai a Borja Iglesias, a verdade. Claro que sí. Porque despois se levou os 3 porteros que había problema, bueno, problema non, hai discrepancia, leva o do Barcelona, non vai Ramiro. Dos dúdas, unha, se Pubiri ver como lateral, para a entrada de Norman, que era un jugador con el que contó todas as convocatorias, e da outra arriba, yo apostaba por Ansu. Me parece un jugador máis polivalente, sobre todo tiene máis gol que el resto. España tiene pouco gol. Eu penso que o que fixo Luis de la Fuente, a convocatoria que é espectacular. É dicir, eu teño un pequeno dudas cos que salen de lesión. É dicir, Merino, pero bueno, pero depois xa todo o que convocou... É que creo que puxa todo o mundo de acordo, máis ou menos, 99%. Todo o que convocou é xente que destacou durante o ano. É dicir, falabas ao do Joan García. Joan García é o trofeo Zamora da Liga Española. Non foi no, Zamora, é o trofeo Zamora. O sea, que é normal que o leve.
Unai é o titular, xa viste no Arsenal que é o xoga a final da Raya, Champions. David Raya. O Ramiro é o David Raya. O Ramiro que queda fora. Bueno, A ver, sempre levamos tido de unhos anos para cá Robert, unha un pelea momento. moi grande na Está falando en viste. na portería. está falando Vaya de de na portería. Pero quero dicir que a lista que manda, volvo a repetir, é moi estudiada e moi ben vista, é dicir, leva xente que realmente ten que levar. Leva a Gavi. Gavi os últimos partidos destacou de maravilla. Sí, sí. É dicir, todo o que leva, pues, leva a Borja, pues, creo que é o pichichi nacional que máis... No, ¿quién es el que máis? Lamín e Ferran. E despois él, creo, o terceiro. Bueno, pero el levado porque é o sustituto de Oyarzábal. No, Porque é un xogador diferente. Bueno, é un xogador que depende de contra que equipo va a xogar, porque no todos los partidos se plantean igual. Póndonos lo decir o mister. Entonces, Chema tamén é mister, claro. Perdón, Chema, igual fueron da mesma institución. Da mesma institución. Entonces, aí Borja Iglesias xoga moi ben de espaldas a portería. Non, entonces, O que non leva ningún equipo, ningún xogador de segunda división. bueno. Oye, e hai precedentes. Sí, sí, Veloso, xogador do Deportivo, foi a selección pero en segunda división. Totalmente de acuerdo, Chema, pero é que é super complicado. É moi complicado. No, Pero encima, sonara Mella cando andaba Sí, moi ben. oye, pero podía ir... Isto que digo é unha Sí, brincadeira, sí, que Mella eu coincido contigo no análisis desde o punto de vista de unha persona que calquera de nós que falamos de fútbol. Eu creo que é moi compensado todo o que articulou, non? Leva este rapaz do Osasuna, Eu que me chama a mí, Víctor Muñoz. que levo Víctor Muñoz. Pero volvemos ao mismo, Peñapeixe rapaz destacou. Sinceramente. Osasuna fixo unha boa temporada. Sí, no. Pero vamos a ver, no fue una temporada, pero España que necesita gol. No tenemos un 9 puro. Nico y Lamín son fijos. Pero Oyarzábal, a mí no está El único 9 puro é Borja Iglesias. O único Leva a Oyarzábal, que vai ser o titular, para mí vai ser o titular. De que xoga España, pero no es un 9 puro. Pero España non xoga. de la maneira que xoga España lle fai falta un 9 puro. Pero- Ten que non é moi 9 puro, por moito que diga Roberto Borja Iglesias, ten unha maneira de facer uns movimientos no campo que Pero juega de espaldas, va bien por arriba. atrae aos centrales, así que lle vai aportar Pero moito. yo pensé, Nico y Lamín estarán como mucho contra Uruguay. Tenemos 2 partidos más o menos Por eso cómodos. leva a Víctor Y Muñoz. yo pensé, Ansu puede jugar hacia la izquierda, en media punta, non está. É a 2 da mañá ese partido, un sábado. Ansu Fati, para mí, hoxe por hoxe non está... Eu volvo a repetir, creo que Portugal levou... Me chis que nadie na prensa, nadie nombrou a Ansu Fati, ni nadie nombrou a Ansu Fati. A min rancho de goles por minuto, el segundo de Europa, No, pero non, é que tú ves en todo, nos periodistas, todos, nos medios de comunicación, é que nadie se acordou de Ansu Fati, por algo será, por algo será. No sigue na Liga Francesa. Por algo Oye, será. pero ahora que estábamos falando de lo que dixo Chema de que había un precedente de un xogador do Deportivo de segunda división. Habrá máis. A ver, pero me acordo- escandalizaríamos en vez de levar a Víctor Muñoz ou a Jeremy Pino, levar a Jeremai. No. Non, verdad? Pero bueno, nosotros. No, pues bueno, eu creo que Jeremai Oye, tuvo a ver, problema da lesión. Pero vamos a ver, pero bueno, nestes en momentos España non está. somos 50 millones de entrenadores, Sí, claro o non que sei, sí, claro que sí, 49,8, non sei. Robert, pero tú a ver, a convocatoria que fai Luis de la Fuente, ves que os comentaristas, a Todo. prensa, nadie está en conta. No. No, 99% están... É dicir, é o mellor, leva a Jeremai. Además está aprobada por los reyes que sale no. O sea, oye, o jefe de Estado, sale por los jefes de Estado. Pero é que agora, por exemplo, tú a quen quitarías ou a quen meterías? No, eu confío en Luis de la Fuente. Pero tú farías algún cambio? Ou descartarías algún dos que leva? Non. Chema? Home, eu xa che digo, eu por exemplo, Eu creo que está moi compensado. Eu creo que está moi Por eso. compensado. porque bueno, eu permite- por exemplo a Pau Torres. Pero algún que che chirríe, non é? Por decir un... Pues sabes o problema desta lista? Claro. Yo quitaba a Porro, metía a Pubil de lateral derecho y Llorente en medio campo. No llevaría a Merino. Tiene una versión muy larga. Me has preguntado por un cambio. Claro, sí, pero Merino é un... Merino... Y Fabián, Pode che dar razón. Entonces yo llevo a Llorente, mediocampista. Sí, pode che dar razón. Igual de lateral. Sí, pero igual que Iñaki Williams, que tamén está lesionado.
Nico Williams, que está lesionado. Yamil, sabremos como chega, tamén está lesionado. Es diferente. Nico tiene unas condiciones que aunque esté en media hora, después de servir. A Fabián no. y a Fabiano no leva. Sí, Fabián. Robert, tú tes outra televisión e outra radio. No, a ver, es que esta vez Roberto, o yo a Borja e ya por outra televisión. Eu engancheime, sabes, estaba vendo todo que bonito, como tal. Mira, eu vendo como digo que a lista que leva é espectacular. Unha porque os xogadores que leva o 75% pode xogar en varias posicións. Eso non hai ningún equipo no mundo que teña, España ten. Ahora, eu quero decir algo negativo e non da lista, senón sobre algo que se lle está facendo a selección. E é a familia de Huijsen. Sabes, do chaval do Real Madrid, que era o único que pois casi podría ser convocado, pero non foi convocado, porque sabemos que fixo unha temporada irregular, pero xa saleron nas redes sociales os pais a porno de que había salido no 11 millor da liga, do 11 tal, non sei que. Entonces esas son cousas que non, oye, o chaval vai ir a un mundial, se sigue a proyección, e xogando aí irá a un mundial. Pero se non é o teu momento non debes facer, o sea, a familia non debe, o sea, é para facer unha reprobación do que fixer. É que non fixo, claro que a familia non vai estar, claro que a ver, con educación, non? Con educación, fixeron con educación e demais, pero, oye, pois hai que... Eu penso que leva a xente que máis en forma está, menos os tres lesionados, porque Rodri tamén non está lá moi fino, Merino, hai casos a favor de España que Iniesta chegara tamén como chegara, ou ver outro, Xavi tamén, ganaron un mundial. Sí, Xavi tamén. Pero, por exemplo, Nico, por su forma de jugar, está para 20 minutos, puede sumar mucho, pero Mikel Merino, si no está al 100%, ¿qué no va a poder? Pero a mellor, a ver, sí que sí. A mellor Leo teste que quedar, a ver, de campeón de Europa, novos que leva 3, dos que ganaron a Copa de Europa. Lleva uno máis. No, máis, agora non tiño que... Tú tes que ter un pouco o bloque que tes e mellorar un... E hai un aspecto que ti como entrenador o vas a entender perfectamente. Aparte de todas esas cualidades futbolísticas, físicas, todo, está o aspecto de un entramado de vestuario. Ojo, hai xente que non é excesivamente bo e tal, pero do vestuario da selección falan moi ben. Bueno, é o que quero decir. Si no, pero iba o Chema ben, iba ben. O que o Chema levábamos a Reina tamén, que por lo menos facía aí, había que levar a Reina convocado, ou xa se retirou, Bueno, que sí. Oye, para facer alegría estamos facendo un comentario moi interesante pos oyentes. Home, claro. Perdón. No, pero que é unha cousa que por lo menos nós, o que estudiamos algo de fútbol, moi pouco, pero bueno, algo así, é unha cousa fundamental, e os que traballamos, eu prefería a veces a un xogador que non era magnífico, pero un cambio que era un compañeiro que estimulaba, que falaba con un, oye chaval, pa aquí, pa lá, e non divos que van o del, me entendes? E iso pasa desafortunadamente en categorías del. Perdóname que a min chamame o mago, bueno, non co balón, pero en Panamá debía ser o teu equipo. Temos que poñer punto final, como vos dixen ao empezar, enhoraboa, felicidades. Moitas gracias. Chema, Lorena, a ti, Roberto, outra vez xa charlaremos a tempada que ven. Voltaremos. Moitas gracias por estar aquí. Guerra, moitas gracias. Bueno, a él tamén felicitalo por la liga, outra vez, non? Yo felicitei. Dicirvos que para a semana será o último programa desta tempada deste programa que empezamos fai que foi 24 jornadas, non? Fai 24 jornadas que empezamos este programa. Non pensábamos chegar aquí. E de que quedamos? En que puesto quedamos? Non sei en que puesto estábamos, non sei se a audiencia nos ve. 5,6 de xero. Pero bueno, para a semana, a ver se estades todos por aquí, invitaremos aquí algo e despedimos o programa desta tempada. Así que moitas gracias e hasta a semana. Hasta logo. Ahora.